Boa tarde, benvidos a todas e todos. Celebramos hoxe agora o acto de inauguración deste novo curso 23-24, no que ademais o noso centro cumple 20 anos de andaina. Que sí que son 20 anos xa. En setembro de 2003 abría as portas este edificio que albergaba o Conservatorio Elemental e Profesional, o CEMUS Profesional de Vigo, separándose do centro no que se impartían os estudos superiores. Moitos e moitas foron os que pasaron por aquí nestes anos, centos de profesores e profesoras, milleiros de alumnos, alumnas e familias, numerosos traballadores e traballadoras de administración e servizos. A todos e todas, grazas por estar connosco antes, agora, e por formar parte desta gran comunidade educativa e musical. Este edificio do CEMUS Profesional de Vigo, de seguro, alberga moitas lembranzas, vivenzas, anécdotas, momentos bons, momentos de ilusión, de nervos e momentos pode ser que non tan bons. Pero se chegamos a cumplir estes 20 anos é grazas ao esforzo e ilusión de moitísima xente, ao traballo duro, ao gusto polas cousas ben feitas, aos erros que nos axudaron a facer as cousas mellor, pero sobre todo é grazas ao noso alumnado e ás súas familias que confiaron e confían en nós e que son a razón do noso traballo. Repito, a todos e todas, grazas e parabéns. Sen estenderme máis, quero agradecer a presenza hoxe do representante da AMPA, tamén do vicedirector do Conservatorio Superior de Música de Vigo, Iñaki Fernández, tamén a presenza da inspectora de Educación, doña Rosalía Polocal, e comenzará este acto coas intervencións do director Sergio Noche García, que por motivos persoais hoxe non pode estar, pero as súas verbas serán trasladadas polo secretario do centro, Ángel Antonio Montes Aguilar. Teremos logo as verbas da AMPA, representada por Eduardo Gallardo, e, como non podía ser de outro xeito, este acto do CEMUS Profesional de Vigo ten que contar con música. Vai vir da man de dous exalumnos do centro. En primeiro lugar, coa guitarra Ivo Lago Costas, estudante do noso centro hai non moitos anos e agora alumno do Conservatorio Superior de Música de Madrid. E rematará o acto Alicia Cerrada Fernández, pianista, tamén esa alumna nosa, con estudos realizados en Holanda e Estados Unidos. De seguro que imos disfrutar moitísimo coa súa música e o seu talento e agradecemos a súa actuación de hoxe. Remato xa e comenzamos. Cedo a palabra a Ángel Antonio Montes Aguilar, secretario do centro. Gracias. Boa tarde a todos e todas, moitas gracias por estar aquí. Como comentou Carmen, pues Sergio, o director do centro, non pode estar connosco hoxe. Aquí le mandamos un grandísimo abrazo. E vou ler o discurso que ele preparou para lervos hoxe. Autoridades presentes, estimados compañeiros, alumnado e familias, quero darvos a todos e a todas a máis cordial benvida a este acto de inauguración oficial do curso académico 2023-2024. Un curso no que iniciarán os seus estudos no Conservatorio un total de 78 novos alumnos e alumnas, que, deste xeito, se suman aos 483 que, afortunadamente, continuarán a súa trayectoria musical un ano máis aquí no centro.
É por iso que o meu primeiro agradecemento vai dirixido ao alumnado e ás familias, a todos os alumnos e alumnas polo vosso esforzo durante 10 cursos académicos, pero tamén a todas as nais e pais que apoiades e animades os vosos fillos e fillas a emprender os estudos de música neste centro. Que os traedes, que os recolledes e que esperades a que rematen as súas clases tantos e tantos días ao ano. E, por riba de todo, que estades sempre aí para que non abandonen o conservatorio neses momentos de dúbida, neses momentos de máxima dificultade en que a compatibilidade cos estudios xerais resulta tan complicada e as semanas de exames e audicións se ven como unha tarefa casi que imposible de levar a cabo de xeito positivo. Non quixera tampouco esquecer en ningún caso o papel importantísimo que realiza a Asociación de Nais e Pais na vida do Conservatorio, apostando e apoiando ano tras ano un modelo de ensino no que o principio do esforzo, que resulta indispensable para crear unha educación de calidade, debe aplicarse a todos os membros da comunidade educativa. Por suposto, tamén quero aproveitar este momento para agradecer a todo o profesorado, a todos os compañeiros e compañeiras, o seu compromiso para que este conservatorio sexa un centro de referencia a nivel galego e que a todas as súas obrigas como docentes continúen sumando ano tras ano moitas propostas e moi diferentes ámbitos que influen de xeito moi positivo na calidade do ensino que aquí se pretende impartir, como por exemplo o club de lectura, os actos do Día da Muller, a presentación dunha nova página web, o traballo do equipo de dinamización da lingua galega ou a entrada no programa Erasmus, resultando este proxecto o mellor valorado de toda España, e que desde este vindeiro ano 2024 xa permitirá mobilidades a diferentes países como Portugal, Italia ou Suiza e Suecia, non só do noso profesorado, senón tamén do noso alumnado. Xa por último, non me quero esquecer de todas as axudas recibidas nos últimos tempos por parte da Consellería. Tan só neste mesmo curso, e como simple botón de mostra, o aumento de profesorado, as importantes melloras estructurales no edificio realizadas no mes de agosto, a renovación completa de computadores para o alumnado de novas tecnoloxías ou a implantación de paneles digitais interactivos nas aulas de materias teórico-prácticas. Axudas importantes que, sen dúbida, redundan directamente na formación dos nosos alumnos e alumnas, verdadeiros protagonistas no día de hoxe. Protagonistas porque poso desa razón de ser da educación, e protagonistas porque o ensino do conservatorio debe ir dirixido a formar persoas autónomas, críticas e, sobre todo, con pensamento propio. E unha boa mostra deste modelo de formación é a que poderemos disfrutar neste concerto, no recital que se celebrará a continuación, posto que terá como protagonistas a Diego Lago e Alicia Ferrada, exalumnos certamente aventasados do noso centro, e a que les aproveito dende aquí para felicitar pola súa brillante trayectoria e, por suposto, para agradecer a súa participación neste acto. Moitas grazas a todos pola vosa presenza hoxe aquí e moita sorte para o futuro. Buenas tardes. Lo primero, agradecer al equipo directivo de la invitación a este acto de inauguración de este nuevo curso académico 2023-2024 y darnos la oportunidad de dirigirnos a toda la comunidad educativa aquí presente, como representantes de la AMPA de este centro. Nuestro principal objetivo es ser una pieza más de esta comunidad educativa, dando apoyo al equipo directivo y a todo el claustro del conservatorio, impulsando actividades formativas complementarias para el alumnado, fomentando la actividad musical como lo venimos haciendo con la orquesta clásica en los últimos años, manteniendo la comunicación con otros organismos como el Concello y resto de AMPAs, de conservatorios de Galicia, como representante de la familia de este conservatorio. Por último, pero no menos importante, compartir las experiencias como familias, pues en la mayoría de las ocasiones iniciamos este camino de la música acompañando a nuestros hijos e hijas con mucho menos conocimiento ajeno. Es por esto que queremos estar más presentes en el centro y para ello este año nos han asignado un aula
para recoger todas vuestras sugerencias y opiniones, que son tan importantes para nosotros para poder seguir trabajando. El horario de atención lo pondremos en el cartón de anuncio de Lampa justo antes de entrar en este auditorio. El próximo jueves 26 tenemos junta extraordinaria para la elección de los nuevos miembros del equipo directivo y posteriormente convocaremos la junta ordinaria de socios del curso en la cual los presentaremos. Todas estas familias están invitadas a participar. Y para finalizar, darle enhorabuena al equipo directivo, al claustro y personal no docente por este 20 aniversario, pues sin su buen hacer no sería posible. Que podamos seguir celebrando muchos aniversarios más. Muchas gracias.
un poco que yo lo que hago es música, fusiono música entre la música clásica, pongo un poco de tango y música pop, porque cojo todo lo que me gusta y hago con ello mi mundo. Y toqué un arreglo mío de Azalea Carolina, que no sé si pudiste reconocer el tema o no, pero bueno, lo hice hace 3 o 4 años, allí, en Holanda, donde vivía. Y nada, ahora voy a acabar